que van a acompañarme na lista da candidatura é que yo é hoxe optimismo a rabiar. Todo Dios, que sí. Bueno, pero eu que decir, en primeiro lugar, moitas gracias por vir, aquí estamos, pois, entre amigos, posiblemente, os mellores amigos que temos en Burela. Teño que dicir que para mí é un orgullo formar parte desta candidatura que va este ano, como tamén foi un orgullo para mí ir noutras candidaturas anteriores que a xente que fui, porque sempre intentaron facer o mellor posible o seu labor. Bueno, vamos presentar a candidatura exactamente, xa parlamos un pouquinho, iba a ser o 22 de Pedro Sánchez, o noso secretario, estuvemos en Foz con él. Isto ven a recordarme un pouco que tuvo un amigo meu que ali na Fonsalada rematou a carreira xa ben entrados 30 anos, e cando fomos a felicitado dixo, moi bien, un Manolito que acabache, dixo, era lle tempo. E nosotros tamén vamos a procurar, pois, ainda que é tempo de presentar a candidatura, espero que tamén sirva para acabar unha carreira e empezar a exercer a partir do 24. Vamos a procurar facer eso. Vou dicir unha cousa, dicía Santiago o programa tal. Eu, se tuvera que dicir exactamente para que se entenda de golpe qual é o noso programa, vou resumilo e sintetizalo inmediatamente. Qual é o noso programa? O noso programa vai ser facer exactamente o contrario do que fixo o equipo do goberno do PP durante estes 4 anos. Esa está, sabes por qué? Porque vai ser exactamente eso. Vai ser exactamente eso. Facer o contrario. Queres son opacos? Nosotros vamos a facer transparencia. Queres non se meteron para nada nas cuestións participativas, que foi verdad. Nosotros sí que vamos a utilizar a participación cidadá para as cosas do Concello. Queres non mandan información? Nosotros sí que vamos a informar constantemente por todos os medios que teña o Concello. Que él anda por aí recordando unha canción guapísima que se chama Me llaman el desaparecido. Nosotros no, nosotros vamos a estar aí para que se nos vexa. Vamos a ser... Política de proximidade. Política, o que falabades todos vosotros, vai ser unha política ben levada de acercamento. Eso vai ser. E despois hai unha cuestión que tamén vamos a facer con todo isto, porque non pode ser de outra maneira, aplicar a legalidade en todo aquilo que facemos. Aplicar a legalidade. Esta xente que leva aí 4 anos non aplicou o regulamento que tiña que aplicar. Fixeron cosas que acumularon, pero moitísimos reparos, moitísimos informes negativos dos técnicos. Eso non pode ser. Nosotros vamos a aplicar a legalidade. E despois vou dicir unha cousa, o resumido tamén, o que a mí me parece, dame un pouco de vergonza que suceder isto en Burela do equipo de goberno que vai a salir o 24 de aí, porque deu as costas totalmente, despreciou os vecinos de Burela dunha forma increíble. Os vecinos de Burela e de extensión tamén os vecinos da comarca. Por qué? Porque cando foi o da perda, unha perda increíble do que é o Hospital da Costa, do que é a área propia da Mariña, miraron para outro lado e daronlles a razón sempre a Xunta de Galicia o que tomaba esas medidas, despreciando os vecinos. Eso foi algo increíble. Como se pode facer eso? Non se pode facer. Se non queres na democracia, que non se metan aí, que non se metan nas institucións, que fan outras cousas, eles son capaces. Pero non se pode aborrecer e despreciar os vecinos tal como dixeron. Como tamén despreciaron todo aquilo mirando para outro lado, por exemplo, unhas cousas que para mí son moi importantes, que é a autonomía o que xa é a autonomía do goberno local, que chaman agora, inventaron aí e titulan racionalización e sostenibilidade das administracións locais. Pois tamén miraron para outro lado, deixaron meternos unha cantidad de goles que nos están metendo desde o goberno central e exactamente por non fixeron nada de nada por evitalo. Ou tamén outra cousa que a mí parece moi importante, sobre todo agora, que hai unhas desigualdades importantes no aspecto das políticas sociais. No aspecto das políticas sociais, que hai sempre unhos acordos en planes de cooperación, unhos acordos que se denominan de planes concertados, donde existe desde o goberno central ou desde a Xunta de Galicia unha serie de cartos para cuestións dedicadas a cuestión das persoas que o necesitan, como son dependencia, como son servicios de axuda no fogar, etc., pois tamén pasaron deso. Por tanto, non temos nada que decir, nada máis que vamos a intentar facer totalmente o contrario do que fixeron eles. Cando elaboramos nosotros o programa, tamén, seguindo con isto do resumen, tamén dixemos, mira, hai que facer de Burela un sitio, un lugar, un concello que seña digno para organizar unha vida que exista proxecto para que aquelas persoas, moitas persoas, moitísimas de por aquí da zona, se asentaran en Burela para facer un proxecto de vida asentado aquí neste concello. Entonces,
Cando dixemos eso, dixemos, mira, para facer tal cousa hai que pensar, primeira cuestión, nos mozos. Os mozos, se vos dades de conta, hai unha gran cantidad deles que se foron á emigración. Foronse muitísimos á emigración, muitísimos mozos, e nosotros parece que, ou queren nos facer entender que isto é unha cuestión natural. Isto é unha cuestión natural, vanse por aí fora porque, evidentemente, igual que ir, eles, os chavales. Claro, cando eu son profesor de formación profesional aquí no Instituto de Burela, é imposible. Non hai ningún rapaz que se poña a estudiar, eu que sei, unha ingeniería para ir facer obra a China, non. Hai que pensar eso. Hai que se mete médico, para decir, vou me meter médico para ir a exercer a Australia, tampouco, non hai que pensar eso, pensase sempre naquilo que está máis cercano, pensase nos padres, nos irmãos, na familia, nos mozos, nas mozas, etcétera, etcétera. Por tanto, de que queiran ir voluntariamente ao estranxeiro, deso nada, eso non é verdade. Por tanto, unha das cosas que hai que atraer aquí a Burela é que os nosos mozos se queden aquí. Entonces, hai que pensar en por que razóns poden quedar aquí. Pois, movendo o cotarro do traballo. Hai que procurar, dunha maneira ou doutra, darles traballo. Xa dicía Ramiro na súa intervención ao principio, temos que procurar darles traballo. Como se vai a facer, ou como pensamos nosotros que vamos a facer, que os rapaces podan ter traballo? A través de plans laborais que nosotros podemos elaborar desde o propio Concello, a través de planes de cooperación que tamén teñen que intervir outras administracións, como pode ser a Diputación, que está intervindo moi fortemente, ou a Xunta de Galicia, ou o propio Estado, ou ben meténdonos a traballar, e deso sí que vamos a tamén poñer unha cuestión no noso programa que consiste en darlle un gran valor, ou sea, a través dun convenio, saberemos como facemos, pero conveniar que as empresas de Burela, nosotros vamos a poñer un apartado económico destinado específicamente para isto, para poñer coas empresas de Burela un acordo para que puedan empregar aos rapaces e a outras personas que esteñan vivindo aquí en Burela. Eso, o do traballo é fundamental, pero se non hai traballo é imposible quedarse no sitio, pero entón hai que moverse. Por tanto, unha das nosas preferencias, desde logo, vai ser o emprego. Sei a través de institucións, etc. Vamos tamén procurar que se mueva tamén un pouco o que é un traballo en Burela. Mirar no Porto xa desde a Diputación tamén les axudamos muitísimo aqueles que son profesionales de baixura, porque consideramos que esa baixura é o que dá lugar a moita xente que esteja traballando, é un traballo de proximidade, ademais é un traballo que require respeto ao medio ambiente, etc. Por tanto, tamén vamos a luitar que eso se consiga. Vamos a procurar meter en baza o polígono industrial que empezamos nosotros a mover, que foi o de Perdouro, meter empresas que realmente lles podamos axudar e se vayan asentando. Ainda tuvemos esta semana pasada falando con responsables de CESA, porque non queremos que se nos vayan as empresas, que pechen, e que esta xente que non mire para elas, non, nosotros sí que estamos preocupados de que sigan aquí e sigan activas. Vamos a procurar que tamén estes rapaces, os rapaces que nos temos que preocupar, teñan tamén saída noutras preocupacións, noutros que faceres, porque non é solamente o que teñan un método, unha oportunidade de traballo, sino que tamén podan desenvolver aquelas inquietudes que ahora mesmo non se fixeron en cuestión cultural, que queren ser músicos, que teñan un sitio onde ensayar, que teñan un sitio onde prepararse, que teñan un sitio para poder actuar, que queren ser poetas, que queren ser escritores, tamén dalles unha oportunidade nese aspecto. Se vos fixáis, nos últimos 4 anos a cultura en Burela foi tamén, como cantaba outro, desaparecido. Non houve, eu solamente fun a un acto cultural e fun invitado por rei, porque son bon cliente. Deron unha entrada para ir a un acto aí, pero ni siquiera foi organizado polo Concello. En cuestión de cultura, nada, cero patatero. Como cero patatero foi todo o que fixeron todos estes 4 anos. Imposible. En cuestión de impostos tamén vamos a modificar. Veréis este acto que estamos facendo xa aquí, ainda teño aquí a papeleta, costou o PSOE 10,5 euros. Tuvemos que pagar por facer este acto aquí. As asociacións e outros colectivos de Burela, que además teñen moitas iniciativas para facer cosas, teñen que pagar por eso. Eso é un dos primeiros impostos que vamos a sacar, non? Aquela xente que quere facer algo no Concello non podemos cobrar encima por facelo, sino que teremos que axudar a que o faga, porque forma parte da actividade do propio Concello. O sea, eso fuera. Hai que reducir o canon. Bueno, xa sabéis, iso tú vas a que notarlo porque apreciase perfectamente cando pagas a final de mes o que ocurre co recibo da auga ou co recibo do lixo. O recibo da auga estamos pagando un canon que procede da Xunta de Galicia, que lle aumentan un X% bastante considerable, e estáse pagando encima esos cartos que repercuten no recibo, non se págase, pero non repercute no propio Concello, senón que vai parar a Xunta de Galicia. Non siquiera aquilo que estamos pagando repercute aquí, senón que vai a outras institucións. O do lixo,
ao do lixo, que foi moi famoso estes últimos tempos, porque, claro, houve unha suba derivada de unha cousa rara que se pasou aí en Sogama, que non daban feito, que foi unha decisión, todo isto derivou dunha decisión, moi mala decisión que tomou o goberno central con respecto ás enerxías renovables, que sacou uns índices aí que se aplicaban para que a xente cosas que para motivar que se fixeran colocacións de instalacións de enerxías renovables, porque lógicamente o que mellor pode servir agora para respetar o medio ambiente. Pois sacaron as primas que había aí, evidentemente, eso repercute en Sogama, e Sogama inmediatamente dice que a mí non me vai chegar os precios, teño que subir o recibo. Teño que vos decir que se tuéramos un aparato que realmente tuvese a máxima tecnoloxía para medir a rapidez con que o noso alcalde chegou a convocar un pleno extraordinario para subir o 34% do recibo do lixo, é que foi o primeiro que chegou e foi o primeiro en aplicarlo. Entón estaban en conversas, non, pois xa dixo, que pasa, xa o aplico aquí inmediatamente. O sea, fixádamos no que lle interesa a él, sigue lle dando as costas ao povo, mentras que lle está dando para ben a Sogama, que é unha empresa semipública, o sea que está aí. Bueno, en cuestión de impostos, tamén vamos a facer unha revisión dos valores catastrales, porque eso é moi fundamental hoxe. É fundamental entre os concellos, pero aquí en Burela levas aplicando este último valor catastral desde o ano 2006. Entonces, cada ano que pasa aumentan esos valores catastrales un 10%. El sacou un titular este ano de que facía unha rebaixada de impuestos increíbles aos vecinos de Burela, baixándolles do índice que se paga do multiplicado un 0,02%, 0,02%, e puxo a todo color, cuando realmente vai subir un 10%. Eso significa que aquí estáse pagando máis do debido pola cuestión dese recibo que se chaman IBI. Ese IBI estamos pagando moito máis, porque además estamos contradicindo a lei, estamos contra a lei, porque a lei mismo dice que non se pode ter un valor catastral superior ao valor de mercado. Aquí hai un valor de mercado moi superior ao que estaba fixado. Por tanto, eso vamos a facer en cuando cheguemos aí. Xa fixamos unha moción este ano pasado, fixamos unha moción para modificar os valores catastrales deste concello. E tampouco, bueno, xa falaré ahora as asociacións culturales, tampouco llevamos a cobrar, que xa o dixen, a aquela xente que quere facer algún tipo de iniciativa, sexa cultural, sexa deportiva, sexa asociativa, o que queira. E vamos a cobrar esa cuestión. E revisaremos un pouco todos os impostos, evidentemente, cobrar hai que cobrar. O sea, impostos ten que ter o concello, pero hai que aplicarlos en justicia, E estará moito mellor facer cousas para recaudar máis impostos, pero globalmente, para que non se sinta nadie perjudicado, que non aplicar impostos nominativos, impostos moi fuertes a algúns sectores. Así que eso vamos a miralo con lupa tamén. E despois hai outra cuestión, a cuestión asociativa,